Logo non pensan poñer un enganche para os de aquí. A quen nos obriga? Obrígalos ti? Por que non vos xuntades os do pueblo? Os do pueblo? Xa non te acordas como é? Pero dixo eu que a luz era cousa de todos, non? De todos. Logo, Fenosa parece cousa nosa. Contigo non se pode falar, non? Quen dixo que non se pode? Dixo eu, dilo ti. Quen non sabe mellor? O que? O enganche, sí. O enganche o carallo. Non poñen porque están o negocio. Pois a gente era que obrigalos, dixo eu. No pueblo quedamos 4 ainda por riba e non nos entendemos. Ya sei eu. Pero que había que cambiar a mentalidade. É que senón non imos a ningún lado. Aquí vaise todo para fora. E a luz non ia ser menos. Mesmo se chamas a Fenosa por un apagón destes, acabas falando cunha de Madrid. Pois falar hai pouco que falar. O que había que facer. Xa, pero faise cando se pode. Non todo é dicilo. Mellor que a nós non nos sabe ninguén. Pois eso. Cando estou pecando rebenta. Non sei se poderei vir no verán. Mira só, que polo menos os días son máis largos. Fará o sinal da cruz e acenderemos fogueiras para apreciar a lâmpada elétrica. The science in her trance will make the sign of cross and will light bonfires to appreciate